inicio 2022 e ten a palabra a Concelleira de Facenda. Moi críticos amosáronse os responsables de veciños independentes da Pobra co documento orzamentario aprobado en pleno pasado martes. Destacan que o informe de intervención advirte da baixa execución presupostaria deste goberno, con obras consignadas en anteriores exercicios que non foron acometidas e figuran novamente no orzamento de 2022. Por exemplo, actuacións na Mirandela que foron aprobadas no pos do 2019, a mellora da Plaza Manuel Escurís, que foi dun pos do 2020, tamén está o módulo cuberto do Campo da Alta, que é dun pos do 2018, tamén está o Parque Cuberto de Venecia, que é dun pos do 2019, e depois tamén temos a reforma do Concello, que é dun pos do 2019, é dicir, como podemos apreciar, pois son obras que xa tiñan que estar feitas no seu momento, e o que fan pois é inflar este presupuesto no sentido de que, como non estuveron feitas, pois hai no que meter. En total, estas actuacións, que podía haber citado máis, suman case 1 millón de euros. Dende a formación independente botan en falla algunhas partidas, como por exemplo o arranxo do pabillón da Tomada ou a regulación administrativa da concesión da piscina, caducada hai 4 anos. Hoxe estamos aquí na Tomada, xusto temos ao lado o pabellón da Tomada, que ten goteiras, é dicir que por ahora ainda non choveu moito, pero co pouco que choveu ten goteiras. É o único pabellón ahora mismo disponible pois, para os clubs. Botamos de menos, por exemplo, unha partida para o seu arranxo. Depois tamén no capítulo 2, o de bens e servicios, creemos que era un bon momento neste presuposto para solucionar o problema administrativo da piscina. A que me refiero co problema administrativo? Me refiero a que é unha concesión que, como todo o mundo sabe, expirou no 2018. Ahora mismo está en precario. É dicir, creo que era un bon momento para ese servicio, máis o da canceira, que tamén está na mesma situación, pois darlle unha solución. Advirten ademais de que o presuposto incumpre o principio de estabilidade orzamentaria e a regra de gasto, polo que estarán moi vixilantes para que non hipotequen o futuro das contas municipais.